Bueno, a razón eso máis ben foi eso, concentrar as diferentes peticións que había, ninguna sorpresa no sentido de que a posición política de Marea foi avanzada desde o momento no que coñecimos o proxecto de lei de orzamentos xerais do Estado. Eses orzamentos eran inaceptables para Galicia, supuñan unha discriminación en termos de investimento que eran 20 puntos por debaixo de anos anteriores, supuñan ademais que dar 38 puntos con relación ao incremento medio que se producía no conxunto do Estado. Eso para Galicia supuña unha discriminación evidente, unha pérdida de oportunidade para xerar renta e riqueza, para xerar oportunidades laborais, para xerar expectativas de futuro, para facer os nosos portos máis atractivos. É un maltrato evidente e inaceptable á área metropolitana da Coruña, particularmente a nosa cidade, a cidade da Coruña me refiro, a continuación ca hipoteca da débeda do Porto da Coruña cando se podía condonar perfectamente como se fixo co caso de Valencia, a inutilidade dun porto exterior que seguía sin conexión, a incapacidade de rexeneración ambiental da Ría do Burgo, a falta de orzamentación dunha dinamización do ferrocarril de cercanías entre Ferrol e Coruña e ca liña de ferrocarril de Vía Estreita, un maltrato evidente tamén á área metropolitana de Vigo, a negación da construción da saída sur que para non ser unha prioridade estratégica para a cidade e para todo o seu sector industrial, e despois evidentemente tamén para a conexión co interior do noso país, a conexión en primeiro lugar ferroviario, en segundo lugar o retraso tamén na construción ou na reparación de determinadas estradas que fomentan a mobilidade e que por lo tanto cohesionan o territorio. Nós nestas condicións, dixémolo desde o primeiro momento, nós non podíamos confiar no Partido Socialista. Pasou ademais unha cousa, nós renunciamos a presentar no seu momento unha emenda de totalidade porque confiamos no talante negociador que decía ter o goberno. Que nos encontramos ao cabo destas semanas? Que non había vontade negociadora real, non houve vontade de chegar a acordos. Está á vista de todo o mundo a intervención que fixo a ministra no Congreso dos Diputados. Esa intervención foi inaceptable para os intereses do noso país, absolutamente inaceptable. Debemos de decirlle, non, señora ministra, nós non estamos dispostos e non estamos dispostas, e así o fixemos saber, a pasar por estes orzamentos. E non engañamos a ninguén, porque dixemos desde o primeiro momento, dúas cousas: queremos os orzamentos sociais e que desenvolvesen as capacidades endóxenas do país. Nós non queremos ser un país subsidiario, queremos ser un país que teña capacidade para xerar renta e riqueza, que teña capacidade para xerar emprego e para atraer da emigración a mocidade que neste momento non ten futuro aquí. E iso foi o que fixemos, obrar coherentemente con iso. O único que fixo o Consello esta mañán foi única e exclusivamente ratificar unha posición que xa era coñecida por todo o mundo. Veñamos comentando agora de camiño aquí a este encontro unha circunstancia que non sempre explicamos e lle trasladamos moi claro ao Partido Socialista. Para poder superar o debate de totalidade era necesario tres cousas. En primeiro lugar, que houvese un compromiso, que fose un compromiso explícito, que ese compromiso explícito fose por escrito antes do debate de totalidade e que supuxese a asunción sustancial do que nos denominamos a Axenda Galega do Cambio. Ben, estas condicións non se deron e, polo tanto, a decisión do Consello das Mareas foi evidente. Se a decisión coherente era